O Concello de Ribadavia celebrou oxe a primeira feira completa da provincia de Ourense e foi nunha nova eh, ubicación. Esta iba repartida entre a Alameda, onde se colocaron vendedores de plantas leguminosas e sementes, e a Rúa Veronza, onde se colocaron o resto dos postos de alimentación, textil, calzado, ferramenta e outros. É a única eh, ubicación que permitía colocar o 100% dos postos que participaban habitualmente na feira o tempo de manter ese distanciamento recomendado. Con este cambio, o Concello de Rivadavia pues, garante así que a feira quincenal poda eh, celebrarse eh, a pleno rendimento coa presencia de todos os postos. Os feirantes están satisfeitos con esta nova ubicación e valoran positivamente a afluencia de xente que agora deberá acostumarse a este cambio de sitio porque polo menos este concello pois eh, tomou a iniciativa de, de facer algo por nós e por traernos a todos. Tamén estou da, hai que entender que neste pueblo hai sitio para facelo, non? E hai moitos sitios que pois a mellor non teñen a, a situación ou pois non sei as, as medidas de seguridade necesarias para pois, para o evento. Nos estamos moi contentos, a ubicación é moi bonita, o que temos ganas é de que veña a xente, de que merque, porque claro, a xente ten medo, a xente maior, pois é a que máis compra nas feiras tamén, entonces pero bueno, de momento estamos vendo bastante afluencia de xente, estamos contentos. Eh, a parte, ali cando facíamos no pueblo, pois é que xa estaban acostumbrados a xente a ir ali, estábamos xa nos acostumbrados a estar ali, entonces claro, é o primeiro día, e de momento non non sabemos como será, esperemos que sea ben. O sitio gusta, non se gusta nos moito, a verdade que sí. Houve controis de accesos e as persoas que foron a feira o fixeron provistos de guantes e mascarillas. Tamén puido degustarse o pulpo en todo o seu esplendor tanto nas terrazas como no interior dos bares que xa estaban abertos. Ainda así, a maioría o levaba para casa. Estur días, sí, días se estás vendendo. A xente tiña gana de pulpo é, eh, bueno, número normal. Esperemos que siga así. Bueno, tamén estamos a fin de mesa, tamén conta. Sí, pero hai menos xente, sí. Na hostalería agradeceuse tamén a afluencia da xente da feira, pero ainda así din que se nota moito a falta de clientes de outros municipios, provincias e comunidades. O cliente din ainda ten moitas precaucións en acudir á hostelería e pensan que será de xeito máis gradual. Xa te digo, non abrimos hoxe, tampouco podemos valorar moito como supoño que a cousa irá pouquinho a pouco recuperándose, pero lógicamente levará un proceso, claro, porque a xente ten moito medo e... seguramente tamén influirá que virá algo de crisis, pois eu creo que vai a ir despaciño.